O noso traballo trata sobre a liña do tempo, que está composta entre a historia e a prehistoria. A prehistoria divídese en tres etapas: o paleolítico, o neolítico e a idade dos metais. E logo a historia está comprendida entre a idade antiga, a idade media, a idade moderna e a idade contemporánea, que é onde estamos agora. Idade Antiga. O feito máis importante da Idade Antiga foi a escritura. Ao final da Idade Antiga coincide coa caída do Imperio Romano no ano 478. A Idade Moderna é un período histórico comprendido entre os séculos V e XV. Tamén entre os anos 476 e o ano 1492, coincidindo co descubrimento de América. Tamén unha etapa que marcou o final da Idade Moderna foi a caída do Imperio Bizantino, coincidindo tamén coa Guerra dos 100 anos e a guerra, a creación da imprenta. A Idade Moderna é o período da idade comprendido entre o século XV e o XVIII. Neste período destacan os valores da modernidade, o progreso, a comunicación e a razón. Finalizada no ano 1779 coa Revolución Francesa. A Idade Contemporánea. A Idade Contemporánea empezou no século XVIII hasta os nosos tempos. No século XIX sucedeu a Revolución Industrial. No século XX destacaron as dous guerras mundiais. A primeira foi entre os anos 1914 e 1918 e a segunda entre os anos 1939 e 1945. Tamén destaca que o ano 1969 chegou o home á Lúa. A Revolución Francesa. As persoas que estiveron implicadas na Revolución Francesa foron María Antonieta e Luís XVI. A familia de María Antonieta declarouse a guerra en Austria. Despois hubo máis persoas que foron Voltaire, Rousseau e Montesquieu. E tamén Diderot e D'Alembert. Hubo tres estados. O primeiro estado, que era a Igrexa, que tenía a educación, non pagaba impostos e tenía o décimo. O segundo estado, que era a nobreza, e o terceiro estado, que era a burguesía, que eran os campesiños, 97%. Tamén hai un orden de postos que están máis implicados, que son o alto clero, logo a nobleza, logo a burguesía e logo hai tres clases. A Revolución Francesa comezou no ano 1789 e rematou no ano 1799 e foi o cambio social e político máis importante en Europa a finais do siglo XVIII. O gobernante foi Luís XVI e a forma de goberno era antigo régimen. Fórmase por tres etapas. Monarquía constitucional, a segunda é Convención republicana, a terceira é o directoiro. No transcurrese de 10 anos de revolución. Francia experimentou profundas transformaciones a todos os niveis. Os creadores foron Ángel, Alex Gómez, Alaya e Carla. A Guerra da Independencia foi un conflito bélico desenvolvido entre os anos 1808 e 1814 dentro do contexto das guerras napoleónicas, que enfrentáronse nas potencias aliadas de España, Reino Unido, Portugal,
contra o Imperio. Cuxa intención era instalar no trono español ao irmán. En 1808, Napoleón Bonaparte goberna Francia e extendía o seu imperio por Europa, os españoles levantándose contra o imperio francés. O noso traballo trata da revolución liberal do liberalismo. Para a portada puxemos unha foto e algunhas palabras que dicen unhas características da revolución liberal. Na contraportada puxemos o logo do noso equipo e o nome, que é Alan Prost, e as firmas e os nomes das persoas do noso equipo. No interior puxemos nunha parte as características e noutra outro tipo de información que da revolución liberal. Despois o decoramos e puxemos fotos nalgúns lugares para que quedara mellor e todo puxemos en folios de cores que despois recortamos con tixeiras especiales. Ocorreu entre finales do siglo XVIII e comezos do siglo XIX. O componente económico dese cambio foi a Revolución Industrial. A Revolución Liberal é un término de uso historiográfico co que se designa a revolución política incluída no proceso de transformaciones revolucionarias. Hai dous tipos de liberalismo, económico e político. Ocorreu durante o reinado da reina Isabel, e especialmente en Europa Occidental. Os obxectivos da Revolución Liberal, como todo, a Revolución Liberal tamén tiña uns obxectivos. Era a igualdade xurídica, a liberdade do dereito de pensamento e expresión, xa que naquela época non había. Derrota da monarquía, división de poderes, Estado de Dereito. Este cambio político se produce entre a monarquía absoluta propia do antigo réxime e o Estado liberal. As causas da Revolución Liberal é carácter político, económico e social. Durante o conflicto celebráronse as Cortes de Cádiz. Alí redactouse a primeira Constitución da historia de España. O componente económico deste cambio é a Revolución Industrial e o componente social é a Revolución Burguesa. Loitaron españois contra franceses e tamén españois con distintas ideas políticas. Este é o noso traballo. Esperemos que se haya quedado moi claro que a Revolución Liberal e este é o noso traballo. Ola, sou Antonio. Este é o traballo do noso grupo cooperativo Doutor os Obesos. A continuación vou vos mostrar o noso traballo e continuará vos meu compis. Ola, bo día. Este é Fernando VII. Volveu ao trono español en 1814 e a monarca morreu en 1833. Deixomos con Uxía. Ola, bo día. Como ben dixo, o meu compañeiro é Son Uxía e vou explicar o que é o absolutismo. O absolutismo é a denominación dun réxime político, parte dun período histórico, forma de goberno ou Estado, propios do antigo réxime caracterizado pola presión teórica. Ola, eu son Antón. Vou vos explicar a evolución e a volta ao absolutismo. Imos aló. Gran Bretaña tivo unha guerra contra Napoleón e despois da guerra Fernando VII volveu ao trono. Ola, eu son Catuxa. Xa para rematar, vou vos explicar as características e as curiosidades do absolutismo. Algúnas delas son as seguintes. Xurde en Europa Occidental nos siglos XV e XVI, ata o siglo XVIII. Moitas veces confunde co totalitarismo. Significa poder absoluto, reinado oficial. É parte dun período histórico e por eso ten unha distribución de poderes, executivo, legislativo e judicial. E iso é todo, esperamos que vos gustase. Hola, bons días, este é o noso traballo. O noso grupo se llama Online Split e está formado por Marco, Ángela, yo e Zulén. Bos días, ahora imos empezar con unha guerra polo trono. Cando morre o rei Fernando VII, pasa a ser a herdeira do trono a súa filla Isabel II porque o seu pai derrogou o reglamento de sucesión de 1713 donde pasou a programa de sanción. A partir de aquí empezaron os enfrentamentos entre os carlistas e os liberais. Os liberais son os que apoiaban a Isabel e os carlistas os que apoiaban ao seu tío Carlos.
Aí empezaron as guerras, entre esas guerras hubo máis enfrentamentos. Isabel II, a la que Pérez Galdós dominó la isla de los Tristes Destinos, fue reina de España entre 1833 y 1868, fecha en la que fue detronada por la llamada Revolución Gloriosa. Su reinado ocupa uno de los periodos más complejos y convulsos del siglo XIX, caracterizado por los profundos procesos de cambio político que trae consigo la reproducción liberal, el liberalismo político y la consolidación del nuevo Estado. O período de democracia entre 1869 e 1873 conócese tamén como sexenio democrático ou sexenio revolucionario. Este período é transcurrido de 1869 ata 1873. Neste danse 4 imperios: os unionistas, os progresistas, os demócratas monárquicos e os republicanos federais. Ademais, hai que contar co Partido Moderado, decantado cada vez máis aos alfonsinos e cos carlistas. Este ha sido o noso traballo. Isabel II empezó con tan solo 13 años. Empezó en 1843 y terminó en 1845. En 1843, Isabel tiña tan só 13 anos. Durante o seu reinado, os políticos liberais organizaron dos partidos, os moderados e progresistas. Son representados en Álvarez. A la muerte de su esposo Fernando VII el 29 de septiembre de 1833, María Cristina de Borbón asumió la regencia con el apoyo de los liberales. El nombre de su hija se formó y le llamaron Isabel II. Isabel II, con tan solo 13 años, se consideró mayor de edad de las Cortes Generales en 1843. Así comenzó el reinado ejecutivo de Isabel, que suele dividirse en 4 periodos. Isabel II, en la década moderna, empezó en 1844 y terminó en 1845, seguido del gobierno progresista en 1846 y terminó en 1863. Y la crisis final empezó en 1863 y terminó en 1868. Y aquí concluye nuestro debate. Esperamos que os haya gustado. A restauración, tamén coñecida como a Restauración Borbónica, foi gobernada por Alfonso XII, fillo da raíña Isabel II e do seu curmán, o príncipe Fernando de Asia de Borbón. Alfonso XII era fillo da raíña Isabel II e do seu curmán o príncipe Francisco de Asia de Borbón, aínda que diversas fontes apuntan a que o seu verdadeiro proxenitor é o capitán de tenentes Enrique Puig Moltó, coñecido como amante da súa nai. O nacemento de Alfonso XII foi o 28 de novembro de 1857. Alfonso reinou 10 anos da súa vida e morreu o 25 de novembro de 1885 con 27 anos. O noso traballo é a Revolución Industrial. Imos darvos unhas ideas principais. Comezou coa aparición da máquina de vapor. Queimando carbón quentábanse enormes caldeiras de auga para poder quentar cousas. O inventor foi Thomas Edison, que no 1879 inventou a lámpara incandescente e a máquina de vapor. Tamén inventou o telégrafo e uns principais inventos que tenemos, como por exemplo
a máquina de hilar hidráulica, o telar mecánico e moitos máis. Isto foi de Estela, que non vin de Noa. As clases sociais, o movemento obreiro. A revolución trouxo grandes avances como a máquina de vapor, pero tamén grandes problemas como a explotación infantil nas industrias. Mesmo que a industria, o movemento obreiro en Galicia é tardío, feito que está relacionado tamén coa falta dunha burguesía galega, emprendedora dedicada á industria e aos negocios. O movemento desenvolvese cara a finais do século XIX, década 1870. As grandes ideoloxías do século XIX foron o liberalismo, o nacionalismo e o socialismo. Punto primeiro. A concepción da sociedade como unha loita de clases con intereses opostos que queren asegurar o seu dominio. A historia, todas as sociedades hasta os nosos días, é a historia da loita de clases entre os que posúen os medios de produción. Punto segundo. A explicación da causa da miseria entre os traballadores a partir do concepto da plusvalía. Na sociedade capitalista, o traballo é unha mercadoría máis, que ten valor de mercado. O capitalismo industrial e o seu sistema de fábricas crearon unha nova clase de traballadores. Entre os anos 1914 e 1917, a Primeira Guerra Mundial e a Revolución Rusa liquidaron a Segunda Guerra Internacional. A Primeira Guerra, guerras carlistas. A Primeira Guerra Carlista se iniciou co levantamento de partidas carlistas en el País Vasco e Navarra. Pronto controlaron el medio rural, aunque ciudades como Bilbao, San Sebastián, Vitoria y Pamplona permanecieron fieles a Isabel II y el liberalismo. La vacilación del gobierno y el gran apoyo popular permitieron a los carlistas organizar la guerra con el método de guerrillas. Venga. Don Carlos entró en España y se puso al frente del ejército dirigiéndose hacia Madrid, objetivo que no consiguió. Recibió el apoyo de armas de Rusia, Austria y Prusia, aunque Isabel II contó con el de Inglaterra, Francia y Portugal. Luchana, en 1886, el último periodo del conflicto, estuvo marcado por la iniciativa del ejército liberal al mando de Espartano y la división de los carlistas entre los partidarios que llegaron a un acuerdo con los liberales. Segunda Guerra. Conflicto bélico que tuvo lugar fundamentalmente en Cataluña, entre septiembre de 1846 y mayo de 1849, debido al menos teóricamente al fracaso de los intentos de casar a Isabel II con el pretendiente carlista Carlos Luis de Borbón, que había sido pretendido por distintos sectores moderados de Isabel. Singularmente, Os partidarios dos carlistas espaldaron as aspiraciones de Carlos VII tras o descubrimento de Isabel II. O fracaso do reinado do Amodeo de Saboya e a proclamación da Primeira República se produce en los... Hola, o noso nome do grupo son os Chihuahuas. Vamos a representar a vida de España no siglo XIX. Hubo o ocupamento francés por su segunda parte, exilio dos reis Carlos IV e Fernando VII e a abdicación do seu reinado. O 2 de maio de 1808, almanzamiento nacional de España, inicio da Guerra da Independencia e expulsión dos franceses. A Xunta Central, Unión das Xuntas Provinciais Liberais, crean as Cortes de Cádiz. As Cortes de Cádiz crean a primeira Constitución española en 1812. A institución das Cortes fai que o poder absoluto do rei sea cambiado pola soberanía nacional. En 1814, os absolutistas co retornado rei Fernando VII rechazan a Constitución e as Cortes e restauran o Tribunal de Inquisición. Tras a morte do rei Fernando VII hai lucha e guerra civil.
carlistas, absolutistas favorables ao reinado de Carlos IV, irmán de Fernando VII. Este período acaba en 1868 coa morte de O'Donnell e Narváez e o exilio de Isabel II. En esa época los hombres eran machistas, las mujeres solamente valían para cuidar a los nenos y lavar la ropa. A vida económica. A maioría dos homes españoles eran campesinos. Na agricultura utilízanse novas técnicas. No centro tiñan cereais, nas zonas frías do norte. En Galicia, polo maíz, a reproducción agrícola orientábase hacia o comercio. A sociedade española do poder nobiliario e a influencia da Igrexa e a importancia do artesanado experimentouse un forte crecemento da poboación. A sociedade española era unha sociedade pouco evolucionada. A nobleza non foi desplazada pola burguesía. A burguesía tiña os centros máis importantes en Barcelona e Madrid. En España, o número de obreiros era reducido. Entón, eleváronse o número de campesiños e artesáns. E para rematar, o campesiñado reflexa a importancia do sector agrario na economía. Este traballo está feito por Yanira, Adrián, Diego e eu.